Ola, son Ledicia Costas, son escritora. A miña relación persoal co galego é moi especial porque eu fun unha nena educada en castelán, todo o meu entorno falaba en castelán. Cheguei á lingua galega a través da literatura, grazas a eses libros que me mandaron ler e logo a outros accedín pola miña propia conta cando estaba en secundaria. Nese momento, cando descubrín eses libros en lingua galega que tanto me gustaban, recordo con especial lagarimo Cartas de inverno de Agustín Fernández Paz. Aí, nese momento, probei a escribir eu en lingua galega. Empecei a falar en galego e desde ese momento son unha galega neofalante, absolutamente convencida e tamén orgullosa. As linguas hai que protexelas. O único xeito de protexelas é falándoa. Así que, desde aquí, anímovos a facelo. Moitos bicos.